Bueno, isto resulta que era unha parexa con moitos cartos. El, pois normalmente solía ir de safari a África. Entonces, unhas navidades, pois el colleu, marchouse de safari a África, e a muller quedou soliña na casa, e solo lle encargou que lle trouxera un moniño. Traime un mono, cando vayas alá traime un mono e tal. Bueno, estando alá, ela quedara con el que cando volvera, que a criada iba a estar de vacacións, entonces que xa que el que entrara a matar, que iba a estar esperando por el na cama cas súas millores galas. E chamouno por teléfono un día estando lá, pero había interferencias e tal, e decía, acórdate do mono, de traerme o mono, e dixe, joder, que pesado está co mono, a outra, e quixolle dicir que a criada que non marchara de vacacións, que non podía ir de vacacións, pero el non lle entendeu. O outro, o único que atopou foi un gorila, e foi o que trouxo para a casa. E chegou á casa, e o único que se lle acordou foi dicir, bueno, pois como a outra me está esperando, a criada non está, meto o gorila na habitación da criada, e eu vou ao meu que está a miña señora esperando por mí. E alá foi como un fuego, bueno, que a noite foi maravillosa. E pola mañá ela baixou a desayunar, estaba a criada facendo ali o desayuno e tal, e dixelle, Carmela, onte veu o señor como un fuego. E non sei que hai en África para veñen como a tolos, mira. Botoume 3 sin despeinarse. E dixolle ela, eso non é nada. Trouxe un amigo que me botou a min 7 nin quitou o abrigo.